¿Qué tal? ¿Cómo están? Un placer acompañarles. Aquí estamos, como todos los días, en el Espacio en Portada, como siempre en Televiño, de lunes a viernes, un ratito para comentar la actualidad. Hoy es viernes, precisamente, día 29 de septiembre, prácticamente despidiendo el noveno mes del año. Tenemos algunos asuntos muy interesantes para comentar en el periódico de hoy. A ello han venido nuestros invitados hoy, a los que ya saludo. Aquí está Yago Tavares. Yago, ¿qué tal? Muy boas. Hola, muy boas, Antonio. Un placer saludar también a Paco Rodríguez. ¿Cómo estás, Paco? Hola, gracias, muy bien. Aparte, a primeira vez que ven a tertulia, un placer para nós, e seguro que non vai a ser a última. Moitas gracias. Por lo tanto, benvido. Óscar Pérez Carral, ¿cómo estás? Muy boas. Bo día. Un placer. Lectura de los titulares. El primero de ellos hace referencia a una situación sociolaboral, pero que trasciende quizá a una cuestión puntual. Esto está convirtiéndose, digamos que en estructural. El problema de la consecución de determinados perfiles profesionales. Por ejemplo, el del transporte. Dice el periódico en su portada que el transporte ourensano capta a peruanos para cubrir plazas de choferes. En el subtítulo leemos que una veintena de familias se han mudado desde Lima a Baños de Molgas para recibir formación. En el segundo subtítulo, el sector de mercancías por carretera sufre un grave déficit de personal en la provincia. En la fotonoticia, pues está muy relacionado con este titular principal, porque es el momento en el que se produce pues la despedida. Algunas de las familias peruanas, ahí tienen la imagen en sus pantallas, pues en una imagen de su despedida del país en el aeropuerto de Lima. Otro asunto también importante en la actualidad de la jornada, pues las condiciones para una eventual toma de posesión o un eventual gobierno de Pedro Sánchez. ¿Por dónde vienen? Pues por el lado soberanista. Ahí lo tienen, amnistía y referéndum, el secesionismo, lo diré, catalán subraya a Sánchez sus dos condiciones. En el subtítulo, el pacto RC-Junts enfría el optimismo del PSOE ante la investidura. Apuntes en el apartado más noticias. En primer lugar, la licencia para Chavasqueira llega 4 años y medio después del incendio. Los comercios de la calle Celso Emilio Ferreiro de la ciudad abocados al cierre. Recordamos que se cumplen 4 meses de obras allí en ese vial principal. También la pizarrera sobre la que pesa la orden de desahucio dice non quixeron negociar, problemas graves también hay en la supervivencia y en la continuidad de esas empresas. Y por último ya un menor víctima de acoso a cuchilla a compañeros y profesores en Jerez. Hay un extra hoy en el periódico sobre el Festival de Cine, ahí tienen coloreado en azul 10 días de cine con Ourense de protagonista. En deportes, en fútbol, la jueza considera que el Barça recibió favores arbitrales a cambio de sobornos. Y ya en el friso de la portada, en primer lugar, referencia al fútbol de la región. Se habló de mar ayer con Rogelio Santos. Cada vez hay menos peixe, seguimos pescando demasiado. Al otro lado de la portada, pues el ejemplar de la revista, La Llamada en Primera, va precisamente en ese escenario que ustedes ven ahí, con Jorge Prado, el triunfo de un virtuoso. Asuntos todos ellos que forman parte de la portada, ahí la tienen en sus pantallas con todos los titulares y a partir de ahora los comentarios. Vamos allá, por lo tanto, a escuchar, como decimos, las opiniones de nuestros invitados. Pero permítanme que haga pues, un par de preguntas a Paco Rodríguez, concejal del PSOE en el Concello de Ourense, y también, pues hasta hace nada, en las elecciones del 28 de mayo, era candidato a la alcaldía, fue alcalde también de Ourense. Paco, ¿cómo estás políticamente? Muy ben. Neste Concello, como te sintes neste novo escenario político, sospeito diferente o que che tocou vivir en outras etapas como concelleiro e mesmo como alcalde? Sí. Hombre, a verdade é que sí, moi diferente. Eu tuve a suerte, o privilexio que me tocou pertenecer a un goberno, a un cogoberno, con unha xente extraordinaria tanto do punto de vista político como profesional, como do punto de vista do que tiña que ser o interés e a ilusión e a motivación por esta cidade. E lamentablemente é certo, na situación actual as cousas son diferentes e o que percibo é que non hai, na perspectiva do futuro a corto e medio plazo, un modelo de cidade, nin hai ilusión, nin hai motivación para sacar a Ourense da situación que deba.
en realidade, remataría dicindo que estou observando isto con profunda preocupación. Sinteste provocado, por exemplo, por algunhas cousas que di o alcalde, mesmo no sitio máis noble que ten a institución como é o Salón de Plenos? Sí, é unha provocación constante, non desde o punto de vista personal, pero senón de todos os compañeros e compañeiras que formamos parte no Concello, pois sí, ele é un provocador nato, non? Pero creo que a xente xa está un pouco habituada, porque senón sería difícil permanecer sentado no asiento do Concello. Bueno, e fago xa última, xa moi breve. Veste na situación que ocupas hoxe hasta o final deste mandato municipal? Hombre, eu creo que estas cousas, obviamente, non vou a negar de que requieren de certa de darlle moitas voltas antes de tomar unha decisión. Hai que reflexionar. Complicado, lo que acabamos de falar, de estar aí. Pero tamén non é menos certo que os ciudadanos, tantos como o que te votaron como non te votaron, merecen moito respeto. Eu creo que, fundamentalmente, e debido a que neste momento a situación de Ourense é a que é, que está xenando esa preocupación importante na cidade, eu creo que, máis que como político, como ciudadano, desde logo, teño que intentar, na medida do posible, colaborar ou aportar, ainda que só sea os anos de experiencia, para intentar corrixir un pouquiño a situación na que estamos. O sea, hai que combatir esta situación e, sobre todo, hai que recuperar a sensatez, o sentido común, a dignidade, o respeto no Concello. Una intervención muy breve tanto de Iago como de Óscar sobre esas reflexiones que acaba de hacer. Bueno, estoy totalmente de acuerdo. En primer lugar, é a primeira vez que coincido con Paco, aínda que coincidiremos na corporación 2003-2005. Efectivamente. E personalmente eu teño moito afecto e moito respeto. Políticamente xa podemos estar máis ou menos en sintonía en todo, pero bueno, el ben sabe que ten todo o meu afecto e respeto. Eu creo que sí, que lamentablemente... Que eso tamén se perdeu. É dicir, perdeuse o respeto á persoa por encima das diferencias e das creencias. Perdona. Eu creo que en boa medida, sí, e tamén depende de beiras. Hai unhas partes que se perderon. Eu, persoalmente, por exemplo, para falar ben de compañeiras do PP, eu creo que Marisol é unha persoa, por exemplo, Marisol Díaz Moutera, coa que podes traballar. Os deputados de Ourense, en xeral, teñen bo trato, pero non é. Eu creo que a escenografía e ese tratar de inocular odio, eu creo que é moi prexudicial para as institucións e moi prexudicial para as relacións persoais. Unha cousa é a discrepancia ideolóxica profunda, a fortaleza das conviccións, e outra cousa é ser agresivo, entrar no persoal ou incluso degradar as institucións. E despois, no que falaba Paco, bueno, eu comento porque o sinto. Eu que son de Ourense, e que o meu bisavó era de Ourense, me dá moita pena ver a degradación física e despois económica da cidade. A min dóeme moito. E, bueno, pois, me imagino que non é unha cousa só de organizacións políticas, sino que reaccionar, se queremos reaccionar, é unha cousa social e colectiva. Sí, pero, bueno, quedou ben a falta do Bedolla. No, de Bedolla, e sigue paseando por Camiño Caneiro e non o poderás facer coa túa compañeira ou non o poderás facer empurrando un carro ou en cadeira de rodas, pero non importa. Vale, Óscar, reflexión che merece os comentarios que fixo Paco. Sí, os comentarios que fai Paco, eu como cidadán o que vexo, claro, hoxe teño un lujo de estar con políticos que se fan respetar, pero fanse respetar porque respetan os demais, porque dan, digamos, campo a todo o mundo para poder opinar e para poder participar na vida política da cidade. Hoxe non temos eso, no Concello fai moito tempo que eso todo perdeuse. Quizá mellor no futuro cambie, pero a día de hoxe, xa digo, o respeto, o poder falar, o poder buscar acordo, porque ao final a política é eso, non deixa de ser eso, non impoñer, sino buscar acordos e buscar sempre o mellor para quen representas, pois eu creo que eso fai un tempo, para quen está gobernando non existe, e para quen o ve como ciudadano, bueno, eu vexo bastante aletargado a todo o mundo, é dicir, aquí vale, incluso ves calquer cousa, onde, por exemplo, en Madrid destituíron fulminantemente ou destituíuse, ou de alguna forma
que cando vin por primeira vez a imagen me quedei, e vindo eso do Partido Socialista, como que me sorprendía. O concelleiro que Sí, lle deu pero unhas cachetadas. as cousas son así, é dicir, fais unha cousa que está mal e que é reprochable e que o exemplo é malo e efectivamente en horas hai un cambio. Aquí estamos acostumbrados a que habitualmente... habitualmente... En cambio, dimite e despois Maroto, a responsable do tal, vai a pedir Aí perdón. vou, Antonio. Quer dizer, eu vin eso onte, entonces a min eso son... É dicir, cando ves eso que un partido é capaz de facer esas cousas, pois vai na dignidade de cada un. Entonces, bueno, eso eu creo que é facer política, pois corregir un error, que hai un error, e corrígese ben, non hai ningún tipo de problema. Pero aquí, en Ourense, en concreto na cidade, pois levamos moito tempo que eso todo está fora da perspectiva. Bueno, vamos a entrar enseguida en materia, pero bueno, vamos a apurar, xa que nos quedan 2 ou 3 minutos para facer a pausa. Paco, é irrecuperable ese debate das ideas, ese debate duro, incluso agrio moitas veces que se producía, bueno, nas institucións, é irrecuperable esa combinación de debate, de confrontación co de respeto. Vamos a ver, eu creo que un salón de plenos, igual que noutra institución, é un lugar para o debate, é un lugar da discrepancia, pero é un lugar do respeto. Pero fundamentalmente eu creo que é un lugar para a política. E xustamente neste concello non existe a política, existe xusto o contrario, a antipolítica. En consecuencia, ali é imposible falar de política. E cando as faltas de respeto son constantes, pero desde o momento e hora de que o trato de quen preside o pleno cos demais compañeros e compañeras da corporación digamos que é de vexación permanente, de insulto permanente, eu creo que a política aí non chega, non hai lugar para a política. En consecuencia, eu vexo complicado que mientras esta persona consiga estar aí nese sillón, facer política no salón de plenos é moi complicado. Bueno, eu estou totalmente de acordo, non? E aí hai que mirar 2 cousas. Unha, as actitudes que se manteñen frente a eso. E despois de quen é a responsabilidade. Eu creo que non se deben tolerar. E non se deben tolerar, pero por ninguén. E despois outra reflexión. Quen o mantén? É dicir, Gonzalo non é unha sorpresa. É dicir, que seña unha persoa que como non ten un modelo de cidade, como non ten criterio político, pois se dedica ao ataque persoal, que é terrible, bueno, pois eso xa se sabía que este elemento era así. Quen o sustenta, non? Eu hoxe facía referencia a un tuit que nun plazo dun mes o Partido Popular foi a Fiscalía 11 de maio dicindo organización criminal, falsedade, malversación. Un mes despois asina un convenio para que ese señor que opinaba todo eso del se fixera alcalde. E despois outra cosa que a mí me preocupa, normalizar todo eso, a xente que o ve desde fora pode ter a tentación de que a política é eso, de que eso incluso está ben. E non o é. O normal, por eso dicía Marisol, onte tivemos un debate dunha lei importante, un debate duro, pero sempre do respeto persoal, incluso a valoración e o normal. Incluso chamou a atención de decir, bueno, e louvamos que o que tiña que ser normal, pois bueno, resulta excepcional, porque resulta excepcional, e é lamentable. Ir por esos derroteiros é atroz. E efectivamente, falaba Óscar de que onte hubo unha dimisión, non? E ten que ser, e iso é o normal, pero que resulta que ao mesmo tempo hai outros comportamentos institucionalmente indignos, non? En Zaragoza, o día anterior, eu creo que Almeida tamén nunhas declaracións descalificou en exceso a Óscar Puente, lle gusta ou non o que fixeran. Pero eso non pode ser, non podemos estar nese xogo, porque entonces, en lugar de facer como se está xestionando, en lugar de mirar de cales son os modelos para a nosa cidade ou para o noso país, estamos falando das falcatruadas ou das ocurrencias de elemento de turno. Pausa para la publicidad, entramos ya de lleno a eso, ahora sí, con algunos asuntos sustantivos de la información del día. Hasta ahora.
De nuevo con todos ustedes en la segunda parte del programa. Recuerden que hoy nos acompaña Yago Tavares, Paco Rodríguez y Óscar Pérez Carral. El periódico destaca en su portada, recordamos una vez más, un problema puntual, pero que si elevamos un poquito el foco encontramos graves discordancias entre lo que la gente está dispuesta a hacer laboralmente y lo que el mercado laboral le ofrece. Señaladamente, en el caso de hoy, pues las empresas de transporte tienen que ir a captar eventuales choferes a Perú. En este caso, pues van a venir una veintena, están ya aquí, van a ser sometidos a un periodo de formación y después a trabajar. ¿Qué es lo que ocurre? Entonces pido a nuestros invitados hoy una reflexión para que esto que se da en el transporte, pues se da, por ejemplo, en carpintería, se da también en albañilería, se da en camareros, en panaderos, en un montón de actividades, pero no solamente, digamos, que actividades de rango social un poquito más convencional, sino también de cierto estatus. Óscar, empezamos por ti. Bueno, hoxe no que na portada sale o tema concreto do tema do transporte, non? O tema do transporte, a parte que eu vivín na miña casa, leva abocado, digamos, a un problema grave desde fai moitos anos. Aquí pasouse de haber incluso subvencións por parte do Estado para que a xente abandonara o transporte, xa fai anos. E, claro, desde ese entonces a cousa quedou, digamos, aí parada. Por un lado, hai un tema de formación, cada vez hai máis exigencia en cuanto a formación que tes que ter para poder dedicarte a ese sector profesional, e, por outro lado, temos escasez de, digamos, de xente que lle interese ou que vexa que iso é o futuro. Cada unha desas dúas partes ten, digamos, ao mellor o seu estudio, o seu análisis, non? No tema de tanta exigencia, de tanto papel, claro, eu entendo que alguén cando pide eso é porque se fai falta eso. Entendo eu que para conducir un camión terás que ter os permisos reglamentarios, etc. Pero hai unha serie de formacións que eu non sabía, a raíz de, un pouco enterarme ahora a raíz desto, bueno, 3-4 anos de formación para que acabes podendo dedicar profesionalmente a eso, ao mellor é excesivo. Mellor excesivo. Eso por un lado. Logo, por outro lado, está o tema das empresas que se dedican ao tema do transporte. Empresas e non empresas, porque a veces falamos do transporte como se fora o transporte por carretera, digamos, nacional ou internacional, pero que aquí o que ten unha empresa de cervezas ou de distribución de bebidas ou que ten unha madeireira, ten transportistas tamén que necesita para mover o seu produto. Ao final é un problema de pequenos e de grandes, non só de uns. E aí xa decía Biden no seu momento, hai unha cousa que se chama pay more, é dicir, paga máis e probablemente ao mellor non haxa tanto problema, digamos, con que a xente o vexa como unha salida profesional. Por tanto, eu creo que é un problema complicado. Se encima o poñemos en Ourense, concretamente nunha provincia, con un rural como temos, onde temos empresas moi importantes, por exemplo, eu que rozo un pouco a comarca de Valdeorras, tes un montón de empresas ali dedicadas ao transporte, pero flotas enormes, pois claro, esas empresas teñen que ter mellores condicións no precio do gasoil, mellores condicións en autovías, é dicir, en comunicacións e demais. Hai un montón de factores que fan con que ao final, ao mellor, unha actividade profesional non sea tan rentable como para poder, non sei, é un pouco complexo, pero creo que eses dous factores, por un lado, a empresa en sí, e por outro lado, que a xente o vexa como un futuro ou unha salida profesional, non? Vale, que Paco, ademais, profesionalmente estuvo ben sellado o mundo da enseñanza e, bueno, isto estará, supoño que na experiencia túa prácticamente diaria. Sí, eu pouco quería ir por aí, efectivamente, porque hoxe estamos a falar do tema do transporte, pero é que o problema é moito máis profundo, vai moito máis alá. Efectivamente, non hai unha resposta ás necesidades do mercado de diferentes perfiles profesionales. E iso está se convertindo nun problema moi serio. E, efectivamente, eu sí que veño do mundo da enseñanza, onde se imparten ciclos formativos, de formación, pois a veces considero de que non están sempre orientados os perfiles profesionales na enseñanza que se ofertan coa demanda do mercado laboral. E poño un exemplo moi claro. Eu veño dun instituto de Carballiño. Ali, as empresas máis importantes que están instaladas no polígono se dedican ao tema da soldadura. Digo da soldadura porque se fabrican eólicos e aí a maior parte da man de obra son eólicos. Bueno, pois no centro onde eu estaba, que hai distintas perfiles de familias profesionales, pois de automoción, de administración, robótica, non sei que. Por exemplo, hasta fai 2 anos non había o de soldadura. Cuando o mercado que existe laboral nese aspecto nestas empresas absorbería toda aquela xente que se fomera formar no centro educativo. En consecuencia, eu creo que hai que reorientar
en certo tipo de enseñanzas de formación profesional e en concreto na formación profesional básica, que digamos que ten dúas virtualidades, unha que permite que convalides a necesidade de ter un título de secundaria obligatorio e outro que te pode preparar ou iniciar nunha profesión. E a veces, ao mellor, se podía dar esa formación, penso eu, teórica nos centros e despois que empezara na práctica, pois, noutros ámbitos profesionais, como albañaría, fontanería, etc. En definitiva, que eu creo que é un problema que, ademais, eu creo que é preocupante no sentido de que un país como o noso, que ten un paro moi importante, pois que non haxa, digamos, que persoas preparadas, formadas para desarrollar certas actividades. Porque, xa digo, non é só o transporte. Contaba outro día un amigo que ten unha empresa, onde encontras hoxe un encofrador, por exemplo, non? Dicir, quen dices outras moitas cousas, eu creo que temos un problema. De todos os xeitos, hombre, o feito que veña peruanos, pois eu creo que tamén ten as súas ventaxas. Se van vir a unha zona rural, posiblemente esta xente vai a traballar, vai a facer o seu proxecto de vida ali, vai a traer ou a ter fillos ou fillas, que vai a ser tamén, eu creo que, positivo para o noso rural que ben o necesita, que está quedando totalmente despoblado. Iago. Mira, sendo certo eso, a formación, a adecuación da formación coa demanda, sendo certo e sendo necesario, a mí non me parece o principal dos problemas. Hai un problema que é básico que levamos arrastrando na provincia de Ourense ainda hai moito tempo. É a única provincia de todo o Estado que ten máis ou menos activos que pasivos. É dicir, menos xente en condicións de traballar. A única de todo o Estado, con moita diferencia, un 20% por baixo da media do Estado e un 10% por baixo do penúltimo. O sea, que seremos por moito tempo os últimos, é dicir, o que menos xente temos para todo. E despois, vemos as carencias no transporte? Sí. Vemos as carencias na hostelería? Sí. Pero vemos as carencias tamén na medicina. Os extracomunitarios na atención primaria é o que están nutrindo a atención primaria de Ourense, mentras que os MIRES recén rematado o seu proceso formativo, marchan de Ourense. Eu creo que tamén, a parte da formación... Marchan de Ourense, marchan de Zamora e marchan de atención primaria. Bueno, pero de Ourense, dos 14 que remataron, 4. De momento, 4. Quedan na atención primaria, na área sanitaria de Ourense. Entón, tamén hai que ver formación, sí, pero tamén hai que ver as condicións que se lle están ofertando, neste caso, dende a administración pública, a esa xente formada, moza, que para que podan quedar no sitio donde teñen xa a propia súa estructura profesional, non? Moitas cousas tamén, moitas circunstancias tamén son as condicións laborais e asistenciais, non? Aquí, eu, desde logo, o menos indicado mellor para falar de medicina, non? Por lo menos eu como paciente, pero non dentro da estructura, vemos que é moi deficitaria. Vemos que fan falta profesionais e que esos profesionais non quedan incluso por a calidade asistencial e a carreira profesional que se lle oferta. Entón, eu creo que son un cúmulo de factores, sí, a formación, pero non exclusivamente. E, desgraciadamente, non son o transporte que tamén. Óscar. Bueno, eu un pouco estou totalmente de acordo co que dicen eles. Paco, evidentemente, controla máis porque se dedicou ao tema da formación profesional, sabe moito máis que a mí nese sentido. Entón, eu vexo desde fora, el probablemente o ve desde dentro. Formación profesional, efectivamente, como dices, Paco, temos un problema de que non está adecuada ás necesidades que hai. Porque, efectivamente, como moi ben dices, hoxe é o transporte que sale en titular, pero daría igual. É un outros sectores nos que toco, como dice ya, con o tema da medicina, pero a parte da medicina toco en outros sectores e me pasa exactamente o mesmo problema. Temos un problema, se ofertan cousas que logo a salida non sabes nin cual é. Por exemplo, un exemplo que o conozco de cerca, para o tema de facer un ciclo de viño e demais, que temos as denominacións de origen que temos, bueno, pois ainda acaban de instaurar ahora no barco na comarca de Valdeorras este ano, e na de Verín este ano, co Poro Monterrey. Só había no Ribeiro, e peso, bueno, cos medios xustiños, e con todo moi... Entonces, aquilo que tes, que é propio teu, que crees que pode ter salida, pois ao mellor habería que potencialo. E segundo, a formación profesional, hai que dicilo tamén desde fai un tempo, a xente opta, é dicir, é unha salida, entre comillas, unha porta de atrás para entrar na universidade. E isto é outra realidade que nadie quere poñer encima da mesa, pero é a realidade. Entran 20 nun ciclo, son 2 anos, ou 4 se fan o superior despois, e cando acaban dices 20, non son 20, xa son 12. E desos 12 que se queren dedicar profesionalmente a esa rama, pois ao mellor son 4. E iso é o que ten toda a provincia para poder contratar.
porque o resto vanse pois, a Salamanca a facer un ciclo de nutrición ou a facer un INEF a Coruña, bueno, que é lícito e é bo, eu creo que eso tampouco é malo, pero temos un problema, entón habrá que ofertar máis plazas para que haxa a posibilidad de que pois, a xente traballe desto, non? Para pechar este asunto. Sí, no, é que antes, antigamente, había a figura do aprendiz, non? Tú ibas a un taller mecánico e aprendías, ou ibas a unha empresa de fontanería e aprendías. Ahora, é moi difícil encontrar un rapaz que unha vez que termine, que é obrigatorio, a secundaria, que agora vou aprender un oficio. Eso acabouse. Entón, eu creo que hai que buscar fórmulas que permitan para que esta xente se poda incorporar ao mundo laboral desde abaixo de todo, se non é a través dos centros oficiales de formación, pois será a través de talleres de empleo, de outra cousa, pero eu creo que o diagnóstico sabémoslo todos, ahora hai que darlle o tratamento, eu un pouco sei qual é a vara máxica, pero que é un problema moi grave, que afecta a todos os sectores, a uns máis que outros, que apuntaba Iago, por exemplo, da hostelería, pero no da construcción, e que a xente está dando realmente problemas para encontrar xente para traballar, porque non hai profesionales. Muy bien, bueno, vamos a plantear un último asunto, tiene que ver con el Ourense termal. Como decía o Carrabuxo, non é o mesmo Ourense termal que termal Ourense. Pues el titular es suficientemente ilustrativo. La licencia para Chavasqueira llega 4 años y medio después del incendio. 4 años y medio. 4 años y medio. Hombre, comparado con lo que se tardó en construir las pirámides, pero 4 años y medio son moitos anos. Que opinas, Iago? Sí, pero aquí, por suposto, nun sector que, bueno, levamos moitos anos dicindo que é estratégico e en moitos casos eu creo que estamos convencidos de que sí, de que un motor importante para Ourense, un motor importante, non deslocalizável, porque as termas non se poden, non, que senón xa estarían levado, pero non se poden, as urxencias non se poden trasladar, que efectivamente é unha manifestación máis de que, bueno, con medidas cortoplacistas ou populistas non se garante, sino en todo o contrario, o futuro de Ourense. E agora que temos unha comunicación que permitiría chegar turistas, resulta que a cidade está, bueno, na súa estructura e na súa oferta turística, eu creo que peor que nunca. E o problema, e por iso falaba eu do meu desazón persoal, é que non sei se isto a curto e medio plazo ten visos de mudar. E iso é unha pena, porque despois volvemos a falar de que non hai transportistas, de que non hai hostelería, de que non hai xente, claro, e non hai un proxecto estratégico e un modelo de cidade. E iso é o grave da desfeita que está facendo o alcalde que padecemos, por apoio de quen tamén padecemos, non? Bueno, que opinas, Paco? A ver, eu creo que isto é moi sencillo, é dicir, a inmensa maioría dos ciudadanos de Ourense coincidimos en que un dos referentes importantes desde o punto de vista do seu atractivo é o termal, porque nós non temos playas, non podemos traelas, pero tampouco nadie nos pode levar isto que temos, estas urxencias, non? Pero para impulsalo, para desarrollarlo, hai que creer nel, e este goberno non cree, pero non porque diga eu agora, o dicen, que sempre máis que é, bueno, non vou poñer o mesmo nombre, non? En consecuencia, pois é triste que personas que nos visitan desde Madrid ou de outras partes de Galicia cheguen aquí, a mí me pasou, me preguntan, oye, que quería ir ás termas, pero a donde vou? Porque as daqui, unhas pechadas, outras non sei que, pois tens que ir a Ribadavia, Persegueiro. Eso non é interesante. O daqui é unha mostra máis do desinterés. 4 anos e medio despois, pois é moito tempo. Cuando, ademais, non había ningún problema, nin económico, porque estas obras, obviamente, vai pagar un seguro. Por lo tanto, había, ademais, por parte da Confederación Geográfica, digamos que a autorización para facer un plazo que remata dentro de 5 días. Que hai que pedir agora unha prórroga, porque senón non se podría facer. Eu teño a convicción sinceramente de que ya van a dar, como unha carretera non se fai nun tempo e tal, pero o que pon de manifesto é o desinterés por facer algo que é importante para a cidade. E con eso eu creo que todo demais se asobra, e efectivamente, e eu dicía onte, a respecto do Partido Popular. Digo, dende o respeto ao partido, a xente que o apoia e, como non, que eu dixen públicamente, non me corto, que o Partido Popular é un partido que gobernou, é un partido de goberno que gobernou esta cidade
pois, cos acertos, cos erros, pero que tendrá, máis pronto que tarde, ojalá sea así, saber de que lado está, se da cidade ou de cubrir as espaldas, como está facendo nos últimos plenos, a todas as tropelías que comete o alcalde. Bueno, última intervención, ya que estamos un poquito al límite del tiempo, Óscar. O meu, creo, a miña reflexión é corta, é dicir, eu creo que aquí temos un problema de modelo de cidade, nadie sabe cal é o modelo de cidade. Segundo, eu como cidadano non entendía o que estaba pasando co da parte, digamos, a zona termal que temos, pero non entendía sin meterme nas profundidades de que si o seguro paga, que si van, sin entrar neso. Pero eu creo que fai, pois, un par de semanas que o vi no último pleno, non sei se foi o último, anterior, pois eu creo que xa me quedou máis ou menos claro, porque claro, cando ele che sale ali, o alcalde neste caso, sale explicando co termalismo dá incluso razóns e pon esas premisas que pon eles, eses argumentos que vai poñendo, pois que estaban moi confundidos que isto, que o termalismo a nós que non nos dá nada de nada, é dicir, debe ser que a Ourense veñe solamente pola Ribeira Sacra comer, que iso tamén é, pero había un valor añadido que nos lle aportábamos. E entonces o feito de que tú non sepas hacia onde queres ir, pois pasa isto. Entonces ao final o da chavasqueira non deixa de ser un síntoma máis de algo que xa era ideolóxico para ele. É dicir, para ele ideolóxico é eliminalo, porque non o cree. Como non o cree, para que vai a mover ou facer gestións, como dice Paco, se vai ser un asegurador ao final que non pague. Non é diñeiro que salga, digamos, da arca pública, vai ser non houve xestión, non houve capacidade de empurre dun proxecto para que a cousa mellorara, non? Bueno, pois temos que deixalo aquí. Jaco, un placer e até a próxima. Igualmente, gracias, Antonio. Paco, cómodo nesta primeira andaina? Pois ata a próxima. Un pouco nervioso, porque é a primeira vez que faz algo. Sí, nervioso tú, sí, home, sí. Óscar, graciñas e até a próxima. E a todos vostedes, como sempre, moitísimas gracias por estar hoxe connosco. Pasen boa fin de semana, o luns será outro día. Con algunha das súas noticias estaremos para comentarlas. A disfrutar, amigos.